máis difícil o tiñades foi cando chegou. Sí, somos un equipo que nunca dá un partido por perdido, que nunca dá un resultado por definitivo. Creo que pasaron pouquiñas cousas no partido, que era un pouco o plan de partido que tiñamos, logo sí que pois ese gol cun novo penalti en contra, creo que levamos a 7-8, que creo que é unha barbaridade, creo que non nos están tratando con respeto, igual non por este partido, sino digo en xeral, moitas roxas, moitos penaltis, cando somos un equipo que casi non fai falta. Se hoxe hai un xogador que entra, que é o que xenera a acción, volveunos a condicionar. Entón, cun menos, volvemos a sacar casta, empatamos o partido, abriuse, poidémolo perder, poidémolo ganar. Creo que a liña a seguir é cerrar os partidos, a liña a seguir é ser máis sólidos como acostumamos a ser na primeira volta. Xa cortamos a hemorraxia de partidos sen puntuar, puntuamos, hoxe perde Laredo, metemos un punto máis. A seguir, quedan 8 xornadas, sumamos un puntiño máis e hai que seguir. Era unha pena, tiñamos moitas esperanzas postas neste partido, pero o Lugo é un moi bo equipo, ten moi bons xogadores, non hai que olvidar que foron os campións da terceira ano pasado, reforzáronse, bueno, non lle saliu un bo ano, pero é un equipo que o normal é que a un partido lle poida ganar a cualquiera. Non sei se esperabas cazalos a contra, porque esperaste moitos minutos atrás, non? Sí, a nosa, hoxe faltábanos xogador como Gerín, que para ter o control da pelota pois no noso equipo é importante. Intentamos que a min e Palmás foran protagonistas con espazos. Quizá na primeira parte non estuvemos finos co balón, non fomos capaces de roubar moito para salir, non fomos capaces de transitar. A partir do gol liberamos cadenas, sí que o equipo intentou collela, intentou ser protagonista, intentou ir polo partido, bueno, sí que logramos o empate, bueno, hai que darlle valor, porque é un punto máis, insisto, e cortamos unha dinámica que non estaba a ser boa. Non sei como viches as dúas accións do penalti, o de Isra Pérez sobre Idrissa e o de Iago Parga sobre Salas. Creo que son os dous, a verdade, creo que son os dous. Non sei, o de Idrissa, por exemplo, a mí píllame moi lonxe, que hoxe estaba na oficina, píllame xuto na outra zoa do campo. Creo que Isra fai entrada, non sei se o toca ou non, pero creo que sí. E agora o de Parga sí que me pillou máis cerca e creo que hai un agarrón. Entón, sí que creo que foron os dous. O único detalle do xogador que entra, que ao final a expulsión é injustificable o que fai Rubén, totalmente, pero esa acción ven derivada por un error arbitral. Claro, ao final non vou xustificar o que fixo Rubén, pero non pasaría nada se non deixa entrar o xogador cando o balón está nesa zoa do campo. Non sei como acabou o partido Chica, que o central, que xogou, parecía que estaba con molestias e acabou xogando de dianteiro. Sí, acabou o partido lesionado, ten a semana seguinte 5 amarillas, entón descansará, esperemos que sea unha contractura e quede aí. Como está o equipo, porque non tiñades nin 7 suplentes, non aquí? O equipo agora mesmo, pois, xa sabes, cando hai rachas malas, xúntase todo, xúntase lesións, xúntase sancións, xúntase penaltis en contra, xúntase expulsións, xúntase que a ocasión que tes non a metes a que ten o rival, sí. Hoxe, pois sí, estamos 16, pero contamos ir recuperando os xogadores, ir sumando xogadores á causa. Hoxe cortamos unha dinámica que había que cortar xa, gustaríanos ganar, non puidemos, pero polo menos puntuar. Por exemplo, hoxe, insisto, metimos un punto máis ao Laredo, e hai que seguir ata o final. Isto vai ser moi duro, somos un recén chegado á categoría, e hai que intentala manter como sexa. Vale, gracias.